Sabías que nos protocolos notariais se esconden auténticos tesouros? Este pergamiño, que foi reutilizado para encadernar un protocolo notarial de 1658, garda unha sorpresa histórica, unha carta de exame outorgada polos examinadores do gremio de cereiros de Madrid en 1614. Este documento foi entregado a Petronio Solla de Godoy, un mozo pontevedrés de 24 anos que, tras superar un exame rigoroso, obtivo licenza para exercer o seu oficio en Madrid, Pontevedra e outras vilas. Restaurado en 1976, o pergamiño destaca pola súa fermosa decoración floral polícroma nas marxes, unha invocación bicolor que encabeza o texto e polos seus dous medallóns superiores que aparecen recortados pola metade debido ao uso do pergamiño para a encadernación. No antigo réxime, os gremios controlaban o acceso aos oficios artesanais, asegurando a calidade e a formación dos seus membros, así como a asistencia social. Documentos como este eran esenciais porque certificaban que unha persoa tiña a formación e as habilidades necesarias para exercer o seu oficio despois de pasar anos como aprendiz cun mestre artesán. Convidámoste a coñecer este documento e moitos outros no Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, un espazo onde a historia está ao teu alcance.